este ano vamos a dedicarlo a dous irmáns de Escarabote que foron tamén vilmente asesinados e, bueno, os seus restos repousan no cementerio de Taragoña porque daquela non deixaron precisamente que os seus restos viñeran para Escarabote e, bueno, están avisadas as familias e queremos, pois, cos seus nomes que naqueles tempos non deixaron que os seus nomes figuraran en ninguna parte, pois van a ser gravados precisamente nestas columnas de aquí da rotonda de Cima de Vila porque son nomes que deben quedar na historia. Os nacionalistas fixeron un chamamento á veciñanza a participar nos actos que terá lugar o día 17 ás 9 da noite na rotonda de Cima de Vila. Hacer un chamamento a toda a veciñanza para que o 17 de agosto ás 9 se achegue aquí, ás 9 da noite, se achegue aquí a esta rotonda para participar desa homenaxe que se fai, como digo, cada ano a un represaliado ou a un mártir daqui do concello. É de xustiza que toda a veciñanza saiba e lle poña nome e lle poña rostro a esas persoas que asesinaron precisamente por defender uns ideais e por defender a liberdade.